Esta señora ven sendo Sandra, é a entrenadora personal... Adestradora. Persoal. O sea, eran tres palabras, eran dúas palabras e dixeche tres mal. De dúas palabras, tres mal. A ver. Eva, imos pensar que o pasa adrede. A ver, Adestradora persoal de... esta señora ven sendo Sandra é a adestradora persoal de Alberto Núñez Feijóo. Eso dixeche ben. Eso dixeche ben. Explícanos, Eva. Xa me dá medo. No, vas ben, agora vas ben. Ela é a adestradora de Alberto Núñez Feijóo, ben, como acabo de dicir, e contounos que Alberto, que é un Chamas de pouco... Alberto tú. Chamas de Alberto tú. Ti particular, vale. Vale. Que Alberto, que é un No, pouco... por aí falades o galego, non? Entonces, quer decir, vai, por aí está ben. Por aí está ben. Bueno, contounos que Alberto é un pouco perezoso para facer deporte, etc. Entonces decidiu contratar a Sandra para que o adestrase. Claro. E eu non sei por que motivo, porque a min tamén me pasou, as adestradoras teñen a manía de gritarche. Por que che gritan? Parte de gritar, berra. Sí, dice berrar. Home, eu creo que sí. Berra. Gritar non existe, Berra. Teño que consultalo cas miñas fontes, pero... Bien, pois Si, berra entonces, moito, sí. Ela berralle moito a Alberto en plan Eu acordome cando me entrenaba Virginia, cando fora o rollo da miña boda, que me berraba así, eu dicía, pero esta A señora... ti pa boda collixe unha adestradora persoal. Sí, nunca máis. Para casar? Non, para pullerse, Sí, non sei, O porque... sea, que Son solteiros, é adestradora persoal, a mellor dos presidentes, igual a deixou Touriño, era que adestraba Touriño, e depois quedou... Non, dademos conta que é a única persona que lle berra ao presidente da Xunta. Pero cobra. E cobra por Eu eso. faría o de balde. Cuidado, Vale. Adestradora persoal de Feijóo. Quedouche claro, non, Esther? De Alberto. Vale. O Alberto. Pois, non é adestradora persoal. Esta señora ven sendo Teresa e é capaz de meterse, atención, neste cubo. Porque é, como se di, a ver se digo ben. Contorsionista. Contorsionista. Bueno, non é contorsionista, vou explicar ben. Ela non é contorsionista. Ela fai monitora dun deporte que é como, a ver, yoga, pero non yoga de... yoga deportiva, yoga de ves como está. Pero ten esa cualidade de meterse en sitios pequenos. Pero, a ver, Bueno, aí é me que comeu, eu creo que aí tamén Aí collo me eu. comeu, Sí. Engaña moito, Eu na casa están habendo máis igual me falla a pequena, perspectiva, pero eu creo que eu aí tamén me dou metido. Bueno, igual con estes pantalóns no, porque non me dan para doblarme. Pero eu creo que sí. Ela metese aí, é que non dixeme, ela metese aí e máis Víctor, os dous xuntos. Sí ou non? Eso son... É máis Josiño dos mariscadores tamén, os tres. É sen respirar, con Sí. auga. Bueno, Tamén. ela é, como se di? Contorsionista. Contorsionista. Se duda xa non te vou Que creer. se mete para dentro. Teresa, contorsionista. Vale. Víctor Fábregas. Pois nada do que che dixeron eles é a verdade, de acordo? Ti confía en min. Esta señora é Mónica. Mira, hai xente que lle gusta pilotar coches, outros levar motos. Pero isto vai che tocar a ti moi de cerca, verás? Porque ela xusto que lle gusta é ser chofer de zorras. Conductora de zorra. De zorras. Vaya. Ela... Non sabía que existía esa profesión. Si, ela... Como que non? Pero tú non Existe dixeche... desde a semana pasada, non? Vale. Ela colle a zorra, engancha os cans, e os cans tiran da zorra e ela vai detrás. No, Porque claro, eso ten que ser tirar mentira. ela de si mesma non. Pero mete os cans. E cando non, é que ela o que lle gusta é correr coa zorra. Vale. A ver, é que non Vale. quero... Porque claro, a ver se vou ser eu que vai a hora de tiktoker tamén. Teño que ter un cuidado.
Porque ela gustalle correr coa zorra e correr cos cans. Cando non pode sair coa zorra, sale coa cadela. O sea, ela sempre anda correndo coas zorras ou coas cadelas. Vale. Isto vai para tiktokers, xa te digo agora. E gustalle tanto que é campeoa de carreiras de zorra. Aí xa inventache. No, cando... Espera un pouco, xa sei que en Galicia non hai neve. Bueno, temos aí a Manzaneda, que é un sitio estupendo para ir, cando sí. E cando non tamén, hai que ir Vai a igual. Madrid, e se non que é só vai a donde León, levo. ou vai a Xa está. Asturias, ou... Bueno, que é conductora de zorra. Por certo, este é un detalle que igual non se vale de nada, pero hai que soltalo. Ten 13 cans. 13. E ten un porco vietnamita É unha sobra. e ten galiñas. Pero o porco e as galiñas de momento non se animan a tirar. Vale, Esther, unha das tres é verdade e as outras dúas son mentira total. Pero hai unha delas que é verdade. Ou é adestradora persoal de Feijóo, ou é contorsionista, ou é conductora de zorras. A ver, eu a actuación non xa compro. Moi ben, porque... non chegaron moito. Por qué? No, pero... Que casualidade que faga un TikTok de zorras e traigades a conductora de zorras. Pero ti pensas Como que o casualidade, o momento... que fixemos é esta fixo de zorras, vamos buscar que ten que haber en Galicia unha A ver, conductora de zorras. produción. Apareceron así delas. Apareceron xente e collemos a esta rapaza, ao mellor, eu que sei. No, a mí non me convence. Bueno, Non sei. vai. E entón que che convence máis? Pero onde dices que vive? No, pero olvídate desa. Como ela que ten que ver onde vive. Ahora podes ir aos sitios. Non és como Heidi, que ali estás e punto, e tens que ir. No, ela, cando o tempo se presta, arrimas a Manzaneda. E senón, pois, pasa máis alá. Pero se non che cuadra esa, destas dúas, cal che cuadra? É que eu miro para ele e acórdame cando dixo o Alberto e entonces non sei. El Alberto. Esa amizade aí, non sei. Ah, porque estuvo aquí. Entón, dis A que ver, é verdade a miña. eu creo que a máis realista dentro das animaladas creo que é a túa, pero... Ai, sí, ó. Manda carallo. No, sabes que Más pasa? realista que a tú. No, normalmente asociase os corpos dos Porque que que son... aí tamén entro eu, non sei, en plan... Xa, pero depende como. Si tens que meter as pernas por detrás da cabeza xa... Ahora, E despois estou falando do que non me compete, porque eu que quero que creas que é isto, E despois botase auga dentro e aguante media hora dentro da É con auga. fanecas. Anea. É con Ela fanecas. eso non sabe. Non sabe que vai pasar eso. O contorsionista sempre se pensa... Si fallo, métetela aí, non? Se acertas. Se fallas, metemos de ti. O contorsionista sempre se pensa que é así moi delgaducho, moi pouca cousa, os chinos, as chinas. Pero non, ela está fuerte, pero métese aí. Que a flexibilidade Echa, é xenética, non é... Esther, A ver, por certo, Esther, teño que felicitar polo programa Cachadas, que me encanta, un Tamén, programa que hai na televisión de Galicia os domingos, Cachadas, que sácanos aos que salimos na tele facendo tonterías. E é bonito verlos, moi bonito ver. Tonterías ou cousas que pasan nos programas, non? bueno, o día a día O teu día máis a ou día do menos. programa. Pero atención, porque este domingo o programa Cachadas vai ser máis tarde, ás 10:30 da noite, non? No prime time. Chamase prime time, eso? Chámase. Que onde está- Levas toda a vida nela, non sabes como se Porque chama. que onde está os que cobran máis. Sí. Eu sei. Digo eu. Vale, ás 10:30, este domingo, Cachadas. Sí. De que vai? Non perdan, No, a mí xo sempre, porque me saca, me río. Pois nada, vamos facer... como é a primeira vez que eu vou estar no prime time, eu teño que aprender, obviamente, que eu aquí non... Non é o mesmo, Parece que Aquí eu no prime time. xa vou desobrada na tele, pero non, entón pois vou aprender... pero vou aprender pois como se fai un prime time. Entón, pois, Sacaremos... sacaremos... Unha semana pasada, tuve que aprender como se facía un prime time. Fixeche un prime time a semana pasada, sin Aló. embargo, cobrache como se fixera pola mañá. Sabes? E Entón, por nada, vamos sacar os momentos máis graciosos da historia dos presentadores máis... Bueno, de toda a vida da galega. Gallo solo. Sí, Galloso, basicamente. Más que nada, Pero sí, Galloso. había que meter a outro máis, entón metimos tamén a Roberto. Moitas gracias, moitas gracias, moitas gracias. Bueno, vamos alá. Esther. Pa ti cal é a verdadeira? Non me poñas a cara. Sí, teño que poñela. Fixen a Home, mili. é que Si, sería... se non digo a túa non che pagan, ou que? Sí, está asegurado xa todo. Sería bonito que fora conductora É de que, zorra. é que eles non se están matando por nada, pero tú estás aí coa cara...
De psicología inversa todo. Sí, efectivamente. Digo que sería bonito que fuera conductora de zorra, sería... Eso sería fantástico, pero entón tería que gravar algo con ela. Un Veña, TikTok, Esther, unha segunda xa. parte. Ai, non sei. Ai. A ver, convencédeme, contame máis cousas tú, vou ir un por un. Pero esta tipa pensa que temos toda a noite para ela. Vamos a ver. É a entrenadora de Alberto Tú mira, Núñez tú Feijóo. mira. Nada máis, desde cuando? Ai, tanto É que non sei, sabe, chica, eu que sei. Contrataría agora, eu Pero que ti sei. mira para ela, mira, pues mira se ten pinta de adestradora, se ten pinta de... A ver, ponte de pé. Pasea un pouco. Está forte, vese Mi unha persoa madre. que adestra. Ahora vas a ver o que é por como camiña. Eu que sei. Home, pinta ten, A A ver. ver, para ser corredora de zorras, supoño que tamén hai que estar... Igual que estar forte, claro. Unha vez... Hai que A ver, tomar fai Eu así. só unha vez anduve detrás dun can e xa me Vai. reventei. No, Imagínate. xeito non ten facendo Detrás así. dunha dúcia. Mira que brazos ten, No, pero non lle vexo xeito para a zorra. Ela vai cos cas, pero sin zorra, ela sola. Esther, xa, tenme que dicir, quen di a verdade? Quen di a verdade? Tú. Eu. Vale, entón, é contorsionista... Pero xa, é definitivo. Podes seguir facendo preguntas? No, é definitivo, é definitivo. É definitivo. A ver. Métese con auga ou sin auga, en serio? No, métese sola aí. Sola. Sola aí. Entón, eu creo que, non sei, vale, tú ven a ves a caixa. É que ahora estou entre a porque non para de poñerme caras, é a túa. Ah, eu xa nada. No, tú xa nada. Ah, vale. No, que Feijóo tú xa xa nada. non quero pelexar máis, deixame en paz. Eu non quero a verdade de ti. Esther Que? non é contorsionista. Non xo podo poñer máis fácil. Comodín del público. Ou é adestradora persoal do presidente ou é chofer de zorras. Os presidentes teñen que estar en forma tamén. E ten que ter cuidado porque palabras... Esther, xa. Eva ou Víctor? E pode caber a Sandra ou posibilidade de que sean as dúas. Pode ser... Oh, sería unha fantasía. Eso sería unha fantasía tremenda. Tamén que che dá voltas a cabeciña. Pero no, é unha das dúas. Xa. Vai ser a de Eva. Non sei. Pero tampouco ten cara de Sandra. Que de Mónica, sí. Esther, dime. É a adestradora persoal do Alberto. Moi ben, Esther, porque efectivamente costouche, menos mal que tirei eu a miña, senón non acertabas na vida. Efectivamente. No, a que non é. Sí que é? Sí, Claro, a que está pero sentada... Non resolveu a música ainda. Sí, home, pero é. Estou aquí, xa que é. Esta rapaza que está aí sentada, como ven, di aquí, é... Mónica! Corredora